O Concello da Pobra destinou preto de 50.000 euros para mellorar o Parque do Castelo, un dos máis concorridos do municipio. A actuación centrouse na sustitución do anterior pavimento de caucho e céspede artificial por un chan de caucho antiesbarante que aporta maior seguridade aos usuarios. Estas obras consistiron na retirada do antigo pavimento de caucho que había ao redor de cada xogo e máis da retirada do céspede artificial que cubría a superficie do parque, que son en total uns 745 metros cuadrados, e a instalación dun novo pavimento de caucho leva unha capa en diferentes espesores dependendo da altura do xogo, e por enriba leva unha capa de EPDM en color, que con esos colores son os que fan os debuxos e o que podemos ver. Esta actuación dá continuidade aos numerosos proxectos de mellora dos espazos de lecer infantil que está a desenvolver o Concello. Unha actuación que se marca dentro da política que levamos de reforzar, mellorar todos os espazos de lecer para os nenos e as nenas, como xa fixemos pois, no Parque Infantil da Praia da Lombiña, como xa fixemos nos das escolas unitarias do Vilariño, por exemplo, ou da Granxa. Temos pensado facer tamén na da Angustia. E como vamos a facer agora, que xa está adxudicada tamén a obra do Parque Cuberto de Venecia, que cubriremos parte dese parque infantil, e que xunto co que temos no Camiño Ancho, que tamén é de nova creación, pois pasaremos a ter dúas de pequeno tamaño e outro máis grande, a donde poder acudir nos días de choiva de mal tempo cos pequenos e as pequenas.